ata que hora teño? Ata que hora teño? Tienes una hora para la conferencia y 10 minutos para preguntas. O sea que una hora 10:15. Hasta 11:15. 11:15, vale, de acordo. Bueno, pois bos días a todas, a todos. Eu baixo porque teño que ir arriba, que son máis de cercanía. Vale, pois nada, si hai que ir arriba, a ver, hai que ir arriba. Bueno, pois es que se ve moi distinto, isto non me gusta tanto. Pero bueno, nada, benvidos entón, moitas grazas á Fundación por a invita, por pensar que a mellor teño alguna cousiña que aportar a esta xornada de formación, así que grazas por la invitación a esta charla. A verdade é que non sei moi ben de que vos vou a falar, as cousas como son, porque realmente eu non teño a intención de presentar unha charla ali que vos solte todo o rollo. A mí me gustan moito máis as cousas máis interactivas porque eu creo que aprendemos algo máis. Pero claro, pola outra banda, non sei a que tipo de público con que tipo de público me atopo. Entón, vamos a xuntar as dúas cousas. Se vos parece ben, vos vou a poñer a traballar xa, así activades un pouco as neuronas e iso me dá información. Así que vamos a facer un exercicio extremadamente complicado que vai a consistir a levantar a mão se corresponde a vosa situación do que vos pregunto. Vos parece? Sí? Vale, vamos a intentar. Cantas mulleres hai? Bueno, ainda hai. Vale. Habéis entendido como funciona? Sí? Tedes entendido? É simple, ¿no? Vale. Vale. Productores en activo de horta. Productores que viven de eso, que venden e que sacan sueldo. Podedes levantar as mãos moi altas porque así as veixo mellor. Vale. Xente que ten horta na casa? Vale, entonces temos maioría. Esa pregunta vos la fago porque é que non ten nada que ver unha cosa ca outra, basicamente. Entón, é un pouco complicado facer unha charla para as dúas cousas. Vou intentar xuntar as dúas cousas como podo, vale? Xente de gando, hai alguén que ten gando? Vale. Vou falar poquísimo por vos, entón, porque sodes pouquiños. Xente con formación técnica, agraria, veterinaria, cosas... Ui, mima. Vale, pois podedes darme caña, entón, toda a que queirades, vale? Porque fundamentalmente o que facemos con ese tipo de cuestións de solo é remover cousas aprendidas e dar outros enfoques, non? Entón, de verdad, eu solicito que en calquera momento me paredes. Ás veces teño un recurso didáctico que consiste a decir cousas moi chocantes, non sei como me vai salir, eso depende do día, para crear reacción, así que si quero crear reacción es que para invitarvos a tela, ¿vale? Levantades a mano, esto que dis non é verdad porque esto, vale, pues vamos a falar, ¿vale? Este é un pouco o plan. Bien, dito eso, vou falar un pouco do solo, entón, e despois deixaré para un pouco máis adiante, bueno, a cuestión das técnicas concretas. Hubo un repaso ali anterior moi rápido de moitas delas, eu me vou centrar moito máis na cuestión do solo, se vos parece, porque eu entendo que é o que cadra tamén con esta xornada, vale? A primeira cousa que vos quero comentar é que os solos cos que traballamos actualmente pois son como esta persoa, é dicir, son solos así, que teñen unha pinta natural, se os deixamos en paz, pero se lle facemos algo que se chama agricultura intensiva, se empezamos a botarlle cousas, botarlle maquinaria, facer operacións un pouco complicadas, un pouco agresivas, nos transformamos en isto. Vale? Os nosos solos, os solos da produción convencional, os solos da produción intensiva son drogadictos. Vale? Isto é importante, como vin que había moitos técnicos, me vou meter un pouco con vos, no? Pero en plan ben, vale?
cando falamos de produción en ecolóxico, cando falamos de produción onde non botamos química, o que nos din é que, claro, deixa de producir. E teñen razón. A produción sin química non produce. Vale? Claro, cal é a cuestión? Que non produce o ano que deixas de botar química. A persona drogadicta, se dun día para outro lle quitas a dosi, pasa o fatal. E pasa o fatal durante un tempo, vale? Bueno, pois para a produción en ecolóxico, para a produción donde tratamos ben o solo, tamén nos pasa o mesmo. É dicir, entre o momento que deixas de botar química e o momento en que o teu ecosistema, o teu agroecosistema, recuperou e está empezando a funcionar ben, poden pasar 10 minutos, se o solo estaba moi ben tratado antes, 1 ano, 2 anos, 3 anos, 5 anos, 8 anos, o mesmo nunca se recuperará na vida, se non se fai aportacións externas. Entón, iso temos que ter ben en conta, vale? Nós o que temos que facer é rehabilitar o noso solo de alguna maneira, facer transicións, facer cousas para que se recupere o seu funcionamento natural, non? Vale. Realmente, que facemos nós no mundo mundial? Pois eso é fundamentalmente degradar os nosos recursos. Despois decimos, é que hai fame no mundo, claro. Se se pon todos os anos en cultivo novo a mesma cantidad que se ten que quitar por culpa das prácticas convencionais, non avanzamos e a produción sigue sendo mala. Ahora, se falamos de todo eso, de recuperar o solo, sinto moito, vamos a ter que pararnos un pouco con algo de teoría así e pararnos a mirar que é isto do solo. E para saber que é isto do solo, vos faigo a pregunta, e de onde ven? E xa esta vez vos volvo a meter a pelota no vosso campo. De onde ven o solo? Que é o que fai solo? Levantades a mão que vos vexa ben. Dime. De las plantas. De las plantas. Explícame mellor. ¿Vale? Bueno, ellas tienen ciertas interacciones con todos los organismos que hay en el suelo, organismos vivos, vale. insectos como microorganismos, y se encontró este proceso de captación de minerales del suelo y hacer que esta planta crezca y llevar los minerales arriba y volver después con la fruta, las hojas que caen, a descomponerse otra vez esa materia. Vale. Vamos a utilizar outra palabra para decir o que dis, pero por aí parte dos tiros van por aí. De onde máis? Da rocha que hai abaixo, o que se chama rocha máis. Do sol. Por? Todas esas bombas hidráulicas sin sol non funcionan. Sin luz. Vale, de acordo. Que máis? Enerxía, non? Que máis? Do tempo. Que pase tempo, vale. Que máis? Da chuvia. Que máis? Da descomposición, que nos metemos en eso. Bueno, eu son técnico, entonces estou moito máis abaixo que a vos. Sinto moito, vou a cousas moi prácticas, vale? Parte das cousas que dixestes, vamos a decir que parte do solo se forma por fixación simbiótica, interveñen as plantas, bacterias que se ligan coas plantas para facilitar captación de nitróxeno, en este caso, do aire, vale? Para meter este nitróxeno do aire no solo, vale? Teríamos tamén unha parte que ven da materia orgánica que se comentou. A materia orgánica vaise transformando, vai liberando todos os minerais, todos os componentes orgánicos e minerais que ten, e isto favorece que se faiga solo. Tamén temos unha fixación libre, parte das bacterias que están no solo nos collen nitróxeno tamén do aire e o fixan no solo.
na ciencia agronómica, a fixación libre cando facemos ou cando facíamos plans de abono, ou cando agora se está falando deso, de facer plans de abono para a PAC, a fixación libre como que non existe. A fixación libre o mellor son simplemente 25, 30, 40, 50 unidades de nitróxeno por ano. ¿Vale? O sea que unha cosa que os convencionais se olvidan completamente, ¿no? Tamén vamos a ter, se falo bueno, da agua, no, podemos ter aportes e saída de terra simplemente polas correntías. É dicir, está chovendo, o veciño ten unha terra en pendente, está facendo millo tras millo tras millo, cosas que pasan no noso país, verdad? Non mete cultivo no medio, chove, a terra vai para a miña finca. Vale? Eso é outra parte. Ou ao revés, é o que son mal produtor ou mala produtora, dedícome a deixar o terreno espido, cando chove en riba, e a terra se va pois, para o río, para as cunetas ou para onde seña. ¿No? A propia agua de chuvia nos pode traer cousas, vale? E tamén podemos ter partículas, eso vai a ser importante nas zonas cercanas ao mar, donde podemos ter aportes de minerales pues, directamente da agua de mar. ¿Vale? Bien, e o último que se dixo a degradación da rocamai. En agronomía, eso é o que aprendemos, que se degrada a rocamai. ¿Vale? E pouco máis. Pero claro, como se degrada a rocamai? ¿Vale? Falastes do papel do clima, é dicir, estamos ahora mesmo como hai bastantes fochancas na A6, ¿vale? Por qué? Porque xeada, agua, xeada, eso todo rompe o asfalto, pois tamén pasa no solo hai pedras, agua, xeada, rompe todo eso. Pero claro, o clima só o que fai é partir o gordo é máis pequenito. Pero non hai degradación molecular, é dicir, estos siguen sendo partículas minerais pequenitas, pero sigue sendo un mineral non asimilável polas plantas. Vale? As raíces, como se comentou na charla antes e ca túa intervención, as raíces son quen de disolver parte deso. Podedes facer a proba, seguro que no cole fixestes eso, ¿no? de coller unha fava, meterla en algodón y ver cómo crece, qué maravilla, ¿no? Bueno, pues facedes eso encima de mármore, ¿vale? Y veredes como a raíz que sale, é mellor con chícharo que con fava, pero tamén funciona con fava, veredes que a raíz que está saindo deixa unha marca da mármore que temos de abaixo, porque os exudados da planta, a raíz da planta, secreta cosas que disolven esa terra. De ali que xa empezamos a ver que as plantas son importantes. Todos os microorganismos, e nos vamos a dedicar a isto, todos os microorganismos que hai ali tamén participan desto nese mesmo proceso. Pero, ollo, carbono e nitróxeno que utilizan as plantas, como son materiais vivos, a materia viva está feita de carbono e nitróxeno, non veñen das rocas. Entonces, a rocamai ali non pinta nin corta. Vale? Entonces, se un só temos roca, non facemos nada. O que fai a fertilidade do solo é a degradación do que hai, a vida do solo, a degradación da materia orgánica. É dicir, se non temos ningún tipo de actividade biolóxica, o solo non vive, non sirve, non é fértil, non sirve para nada. Bueno, sí, sirve para que os fabricantes de abonos se forren, pero fora desto, para nós, ese solo non sirve se non hai vida. Vale? De ali que temos que traballar ca vida que hai no solo. Teño cosas un pouco máis, hai cosas un pouco máis actualizadas, pero para entendernos, para ver números, ¿no? En un cubo de 10 centímetros de arista, pues teríamos máis ou menos toda esa bichería, ¿no? É dicir, en un suelo que este ben, lóxicamente, ¿no? É dicir, a vida que hai ali é impresionante, ¿no? É a mogollón. Ese tipo de cousas é o que vamos a atopar
cousas moi pequenitas, un pouco máis grandes, taparemos ácaros, todo tipo de carábidos que podamos ter, nemátodos que son unos vermes ali microscópicos e un pouco de todo. Bacterias aquí non as metín, porque vamos a falar delas aparte, non? Bueno, isto xa é o mesmo. Cal é a cuestión? Que fundamentalmente non temos ni zorra idea para entendernos, vale? Fundamentalmente non temos ni a máis mínima idea. Home, esta charla é un pouco velliña, o mellor estaremos hoxe no 95, igual progresamos un 3%, non o sei, non teño ni idea. Pero quero decir que é tan sumamente complexo todo isto, descoñecemos moito como funciona isto. Mesmo facendo analíticas, eu estive mirando posibilidades, non, de traballar facendo analíticas de solo, analíticas de vida do solo, o aparatello que hai que utilizar para eso se cifran en millóns de euros esas maquinarias, vale? Co cual non é de acceso, as analíticas aínda son caras, aínda que hai a disminución, eso evolucionará no tempo, 5 ou 10 anos, imagino que teremos unha situación completamente distinta, pero de momento o que hai é un gran descoñecemento sobre o que está pasando, aí. Bien, simplemente para que tiñamos un pouco de constancia e un pouco máis de coñecemento, facervos un debuxiño rápido de que tipo de cousas nos atopamos no solo e para que sirve, vale? Vamos a atopar larvas de mosca, cochinillas, bicho bola, todo eso, que se encargan de facer os típicos buratos nas follas. Cando antedes nunha carballeira, mirades abaixo, colledes unha folla e casi hai buratiños no medio, pois son estes os que fan eses buratos, vale? Todo o que son caracois, milpés, todo eso é xente encargada de facelo aínda máis pequenito, vale? Aínda máis pequenito que isto. As miñocas, sabedes, son os grandes artistas, non? De mesturar todo isto e de mesturarlo coa terra. Tamén temos nemátodos que son pragas, tamén temos que saber que hai pragas no solo, de forma natural tamén. Tamén unos sirven para controlar plagas, hai nos bons, hai nos malos, vale? E tamén poden servir de alimento a outra bichería que hai por aí, ¿no? Con todos estamos a falar de agroecosistema, estamos a falar de ecosistema, donde todo o mundo está en relación con todo o mundo, hai quen come, hai quen é comido, e cada vez que come, pues tamén é comido por outro, ¿no? Vamos a ter arañas e ácaros que son fundamentalmente carnívoros, es decir, estos nos van a servir en regulación de plagas, ¿vale? Teremos outros insectos que poden ser de tipo carnívoro tamén, ou ser presas alternativas, es decir, servir de comida a outros, os protozoos que nos van a comer as bacterias, e iso é moi importante, porque as bacterias, cando traballan, non poñen unha parte de alimentos e de exudados directamente para as plantas ou para a vida do solo, pero a outra parte son os seus constituintes. Entonces, necesitan ser comidas para que liberen todo o que teñen acumulado dentro de si, ¿no? Tamén temos algas, bacterias e fungos, ¿no? E nos pararemos ahora 2 minutitos, ou un pouco máis, a falar da materia orgánica, vale? En produción ecolóxica nos gusta falar de materia orgánica, pero a materia orgánica son un montón de cosas, e tamén é bastante complexo todo eso, vale? No solo, vale, a materia orgánica pode ser as cosas que nos aportamos ao solo, é dicir, pode ser planta enteira, a través de abonos verdes, por exemplo, que vamos a incorporar ao solo, é unha posibilidade. Pode ser cosas que aportamos de fora, é dicir, temos unha corte con co cocho da casa, sacamos o esterco para onde vai? Pois para a terra, non? Ou temos restos de cultivo tamén, cando terminamos un cultivo, pois os tallos, as raíces que quedaban ali, van a pudrir e van a servir de aportes de materia orgánica para este solo, ¿no? Una vez que está, hablamos de, bueno, esos son detalles. Esta materia orgánica vaise transformar polo papel de toda a bichería que hai ali en sustancias húmicas que son as que vamos a considerar máis importantes, vale? É dicir que ter materia orgánica no solo non ten interés ningún se non hai vida, vale? Eso é o importante. Analizamos, seguimos tendo analíticas en Mabegondo, genial, NPK e tamén materia orgánica.
De que me sirve saber que teño un suelo con un 7% de materia orgánica? Si non sei se este suelo está vivo ou non, porque é posible que tiña moita materia orgánica, pero está ali porque non hai ninguén que a transforme. E se non hai ninguén que a transforme, esa materia orgánica non sirve para a fertilidade. ¿Vale? Esta materia orgánica non está aportando nada. ¿Vale? Por la contra, podo ter unha taxa de materia orgánica relativamente baixa, pero que a teño porque hai unha vida tremenda ali, está funcionando isto a tutiplén e está transformando moito iso. ¿Vale? Entonces, por segunda vez, vemos a importancia de que o solo esté vivo, ¿vale? Y a eso nos vamos a dedicar, ¿vale? Porque esta materia orgánica necesita ser transformada, ¿vale? Non son moléculas, o que necesitamos son cosas que señan asimilables por las plantas, que as plantas podan coller. E non poden coller unha materia orgánica así como así, sino que ten que ser transformada. Non pode coller un mineral así, sino que ten que ser transformado para que a planta poda collerlo, ¿no? Entonces, ¿cómo se transforma? Hay un apartado que llamamos mineralización, que es esa materia orgánica que hay no chan, se degrada y libera minerales. Y estos van para planta. ¿Vale? También se solubilizan. Se fan sustancias un poco más gordas, y esas sustancias un poco más gordas sirven de alimento a microorganismos. Es otra fase. ¿Vale? Y hay una tercera fase donde no sé qué pasa aquí, donde se humifica de manera estable, vaya a quedar esa materia orgánica de manera muy estable no noso solo, ¿vale? Y se va a quedar inmóvil. Pero es muy bueno eso, porque o que queda inmovilizado ali es a nosa alacena, ¿vale? As plantas, o noso solo, metemos un cultivo, metemos plantas, necesitamos que crezan. Si temos unha reserva ali de alimentos inmovilizados en forma de materia orgánica estable, e temos vida, que fai a planta? A planta empeza a crecer e manda mensaxes, oye, teño fame, a traballar, veña, a darme comida. A bichería recibe a mensaxe, teño que traballar. E ponse a traballar e ponse a mineralizar. E ponse a degradar esa materia estable para darlle alimento á planta. ¿Vale? Eso é como funciona. Claro, isto nos sistemas ideais que falamos de produción ecolóxica respetuosa co solo. Si temos produtos químicos ali, si temos un solo que está mal tratado, donde non hai vida, eso non pasa. Eso non pasa. ¿Vale? O humus. Bueno, pues o humus es tamén es unha trampa de CO2, é dicir, falamos de que temos efecto invernadeiro en parte debido ao CO2, todos os fenómenos de xestión de materia orgánica nos nosos solos pues, permiten acumular ese CO2 e facilitamos a loita contra o cambio climático se es que podemos facer algo a estas alturas. Bueno, después de esto de todo eso paso, que es esto esto podemos deixar un poquinho. Esta materia orgánica, este humus estable, ten unha cosa moi interesante, e é que se combina co solo, ¿vale? Se combina cas partículas que hai no solo para facer un complexo que chamamos o complexo arxilo-húmico ou o complexo órgano-mineral, onde están as dúas cousas mesturadas. Na Galiza é especialmente importante isto, porque estamos con solos ácidos, que a priori non serían solos con moita fertilidade, e a fórmula que atoparon os labregos e labregas de toda a vida hasta que chegou a produción con química foi ter solos con moitísima materia orgánica, para contrarrestar un pouco todo o problema que podemos ter coa acidez que podemos ter no solo. Isto xa andou un debate tamén que podemos ter aquí, se tedes comentarios respecto do cal e desas historias. ¿Vale? Bueno, as sustancias, paso sobre isto, ¿vale? Importancia do humus, ¿vale? 1% de materia orgánica son 16 litros de agua por metro cuadrado, é dizer,
estamos dicindo, hai seca. Eu, cos gandeiras cos que traballo, estou comentando ás veces, hai seca, non hai seca. O que hai é un mal manexo das vosas pradeiras, vale? En horta é un pouco distinto. Hai un mal manexo que fai que necesitades máis agua, porque o voso chan non é capaz, por non ter vida, e por non ter humus estável, non é capaz de reter esa agua. Ahora está cayendo la de Dios, se o solo non está vivo, esta agua vai po miño, vale? Temos inundacións e a xente láiase en Europa, hai inundacións, non sei que, non sei cuánto. Non hai miñocas. Un terreno con miñocas é capaz de asimilar e de tragarse, sin que desborde, 100 litros por hora, que está caendo 100 litros en una hora. Una terra con miñocas non enche con isto. Claro, se non a ten, se non hai miñocas, esa terra non é capaz de ter eso, entón hai enchentes. Vale? Bueno, é un pouco dogmático que conto, pero para que nos entendamos ben, ¿no? Vale? Bueno, pues vedes a importancia de ter esa materia orgánica estable. Bien, pasamos a outra fase, vamos a falar, intentarei ir un pouco máis rápido do que vou, vamos a falar dos microorganismos, vale? Bien, os microorganismos están fundamentalmente. Bueno, hai unha parte que está nas partes aéreas das plantas, pero nós aquí nos vamos a atender os que están ao redor das raíces, vale? Na zona que chamamos a filoesfera, é dicir, onde están a rizosfera, perdón, onde están nas raíces, vale? Que é o que pasa con esa comunicación do que nos falaches antes, non sei onde sentou. Es una relación de colaboración que temos entre os microorganismos e as plantas, vale? A raíz nos va a absorber cousas que proceden deses microorganismos, vale? Tanto agua como minerais e distintas moléculas, e a súa vez a raíz vai liberar cousas, vale? O curioso, que tampouco eso aprendín eu na carreira de agronomía, é que entre o 5 e o 40% do carbono que absorbe a planta realmente non é para ela, é para alimentar ao que hai no solo. E, en cambio, o que hai no solo lle retorna outro tipo de alimentos, vale? En esta relación. E para entendernos, podedes ler aquí que cando falamos de raíz non falamos de coña, perdón por mal falado, ás veces se me sale, cando falamos de raíz, falamos de moita raíz, o que hai no solo, vale? En una hectárea, 100.000 kilómetros de un fungo, es decir, en una hectárea, que son un campo de fútbol, 100 millones de kilómetros de un solo fungo, ¿no? Bueno, pues son cosas que pasan si cuidamos o solo. O solo, de cara aos microorganismos, ten unha cosa extremadamente importante, que se chama estructura, ¿vale? Claro, toda esa bichería que hai, todos esos insectos, fungos, tal, viven no solo. Imaginades, isto é unha metrópoli, é unha cidade. Entón, en tanto como cidade, ten bloques de edificios, ten rúas, ten avenidas, e dentro dos bloques de edificios hai pisos, e ali vive esa bichería. Vale? Empezades a entender que se entramos aquí con un caterpillar, pues quitamos a casa. Morrer non van morrer todos, vanse a apañar, pero destrozamos bastante isto. Bueno, pues isto é a estructura do solo, vale? A estructura do solo é extremadamente importante porque é a que permite que cada quen viva no ambiente correcto para él, fungos, bacterias, que podan vivir en un sitio que teñen o que necesitan, e é importante tamén porque é esa vía de entrada e salida de aire e agua. O solo e a materia viva que hai no solo para se transformar e para vivir necesitan ambas cosas, aire e agua. E a estructura do solo é o que nos facilita eso. Na práctica de mañá miraremos eso, a estructura do solo. Por que me parico a estructura? Porque, bueno, esa estructura veredelo, pero simplemente cando facedes un burato no solo, pues salen
bolitas, ¿no? Salen agregados. Eso sería, digamos, a representación do que ha estructurado o solo, ¿no? Bueno, pues o bon que ten isto é que a bichería que hai no solo facilita e favorece a articulación de todo eso, a creación de agregados estables, que van a permitir que o solo este en boas condicións de aireación, que tiña aire, e en boas condicións de agua, vale? As bacterias fan eso, vale? Os fungos sirven para eso, vale? Bueno, eso xa o falamos, as bacterias son as primeras que transforman a materia orgánica, vale? Pero o importante de todo eso son aerobias. As bacterias necesitan aire, as que nos interesan, vale? Para o solo. Entón, todos os horteláns, xa o sabes, como é o dito, cava fondo e cagate nos libros de agricultura, ou unha cosa así, ¿no? Para que o importante é ter todo eso cavadísimo, 30, 40, 50 centímetros, para que? Para que este aireado. Despois veremos se estamos de acordo ou non. Que isto tiña aire, vale? Moi importante. Sobre isto vamos a pasar. E vou a falar en contra, porque é importante tamén facer un pouco de proselitismo, dos abonos nitroxenados, vale? As bacterias de fixación libre xa vos dixen que podían fixar un montón de cousas. Nós temos nitróxeno xa presente no solo, en grandes cantidades, o que non está disponible para as plantas, por que? Porque non hai vida. Entón, cuestión, metamos vida no solo e así teremos nitróxeno, vale? Ahora mesmo hai un problema no campo, ¿no? Porque a xente está histérica e, bueno, con algunhas cosas con razón, en torno ao tema do caderno de explotación para o tema nitróxeno, vale? Pero é que se facemos balanzo de nitróxeno das ganderías, nese caso, é que xa están excedentes por todos lados, vale? O nitróxeno que botan non fai falta. Claro, en solos mortos sí. En solos mortos sí, porque a planta non é capaz de coller isto de outro sitio, entonces hai que aportarlo, claro, vale? E logo o nitróxeno, claro, o papel das bacterias, de unha parte delas, é dar ese nitróxeno, facelo asequible para as plantas. Oye, se o solo xa ten nitróxeno, para que vou traballar? E o bacteria, se xa hai un montón de nitróxeno solto por aí, para que me vou a poñer a traballar? Entonces non traballo. Vale? Temos un solo que podía ser vivo, pero como lle metemos aquí o nitróxeno mineral, o solo non traballa. Vale? E iso tamén ás veces facemos en agricultura ecolóxica, pode pasar. Metemos un esterco de pitas con moi pouca cama, pois se nos pasamos de dosis estamos facendo cosas deste tipo tamén. Metemos un purín un xurro de porco así un pouco solto, tamén podemos facer o mesmo. Quero decir, porque a natureza tampouco é moi dogmática, e eu son moi desto de decir que, bueno, hai que bregar un pouco con todo, non todo é blanco, non todo é negro, hai técnicas que son boas nun momento dado, malas en un momento dado, bueno, pero eso é outro debate. Bien, as bacterias son importantes porque fan biofilm, vale? Ás veces ides ao dentista para facer unha limpeza dental, sí, vos pasa? Quitamos alguna placa dental que teñades aquí, biofilm, vale? O mesmo temos na terra, é dicir, unas secrecións das bacterias que son pegamento e que fan que as partículas de terra, en vez de estar soltas, se están soltas como area, cando lle chove, todo eso se vai para baixo. Pero se están con coherencia, como esponxas, cando lle cae agua, esa agua se queda. Vale? Entón, o biofilm, esta película que están facendo as bacterias, ao redor das raíces, ao redor das partículas de terra, ese pegamento que fan é superimportantísimo de Dios. Respecto de la estabilidade estructural, da estrutura do solo. Vale?
Tamén temos bacterias que facilitan, eso é outra temática tamén, as PGDR, que son bacterias que facilitan o desenvolvemento das plantas, vale? que axudan, ben por secreción de exudados positivos ou directamente pues, como protección fitosanitaria, é dicir, son defensores das plantas que temos. Vale? Tamén temos fungos, que é outra pata. Vou coller un pouco de agua. Son un mogollón deles, vou pasar un pouco máis rápido. Os fungos, o importante dos fungos é isto tamén, vale? De forma física, os fungos, xa sabedes, teñen filamento, e eses filamentos pues, son cordeles, son cordas que atan entre sí as distintas partículas do solo. Vale? Os fungos teñen outra cosa moi interesante, e é que as hifas esas, os filamentos que teñen, son moito máis pequeniños en diámetro que as raíces. É dicir, que os fungos van entrar en sitios, no solo, donde as raíces non van poder chegar. Vale? Eso ten a súa importancia, ahora o vemos. Vale? Fan basicamente o mesmo que as bacterias, degradan, traballan en outras condicións, pero os fungos están sobre todo especializados en carbono. Vale? Bacterias nitróxeno, fungos carbono. Eso é importante para despois ver como imos ter que fertilizar e xestionar as nosas parcelas, non? Necesitan cosas duras, necesitan palla, necesitan leña, necesitan virutas, necesitan carbono, ¿vale? E os fungos, tedes un método para saber se os tedes, é que se tedes setas. Se na parcela hai setas, pois mira, teño fungos, ¿vale? É unha indicación bastante fácil, ¿vale? Dentro dos fungos hai unos que son moi importantes, que son as micorrizas. Xa vos falei antes, e eu creo que polo público que hai coñeceredes xa bastante isto, que as leguminosas se combinan con fungos, con rhizobium e tal. Bueno, pois hai outro tipo de formación, de colaboración, que se chama micorrizas, que é unha colaboración entre fungos e plantas, ¿vale? E son super importantísimas de Dios, estas micorrizas, ¿vale? Vos acabo de decir que os fungos son capaces de ir a sitios onde as raíces non chegan. Entón, se temos unhas plantas con micorrizas, ¿vale? O que temos é unha prolongación das raíces. A raíz, en vez de medir 5 centímetros, vai medir, canto era? 100 millóns de kilómetros en unha hectárea. Imaginadevos unha planta que para comer ten que buscar alimento en esta terra. Hai sequía, pasao fatal. Falta abono, pasao fatal. Ahora, imaginades, esa mesma planta que a través da relación ca micorriza ten acceso a media sala de aquí. Claro, pode pillar moito máis alimento, pode pillar moito máis agua, vai ser moito menos sensible e vai ser máis productiva. Pero claro, para eso temos que ter a micorriza, temos que ter o fungo, e se non hai fungo, non hai ese funcionamento. E temos que terlo de forma estable, porque, claro, non son tontos as multinacionais, xa nos venden micorrizas para o millo. O sea, ti a metes este ano, aos 10 minutos a micorriza te dixo, si te he visto non me acordo. É dicir, isto non sirve. A longo plazo sirve para vender, pero non para mellorar o noso solo. ¿No? Vale? Bueno, eso era a representación, vedes que é unha prolongación da raíz. E as raíces son extremadamente importantes en un montón de cousas, pero basicamente para mí en dúas delas, o fósforo. ¿Vale? A crítica que se lle fai cando se miden as cousas desde o punto de vista técnico convencional é que a produción ecolóxica o factor limitante é fósforo. De feito, os abonos primeiros que se desenvolveron a nivel grande foi o superfosfato. Incluso en cantidades foi moito máis espectacular que o nitróxeno nos primeiros tempos, porque temos bloqueos de fosforo disque. E na terra como a nosa, que son ácidas, máis inda.
¿vale? De allí que nos interese ter micorrizas y ter fungos, porque son capaces de coger fósforo que a planta no es capaz de captar, y que una analítica de solo, feita en un laboratorio, nos dice, no nos considera ese fósforo, porque ese fósforo es inmóvil, está inmovilizado. Pero como tes micorrizas, trabajan para ti, o sea, trabajan para tu planta, ¿vale? Y va a buscar ese fósforo inmovilizado, ¿vale? De allí que nos interesa. Son importantes para eso, y a segunda cuestión, para resistencia a seca. Que o que vos dicen, si tes unas raíces que van a buscar en un volumen muy pequeño de tierra, lógicamente van a ser mucho más sensibles a sequía, a seca, que si hay una prolongación que puede ir a buscar a agua en mucho más espacio, ¿vale? Vale, vamos a ir donde están, xa os dicen, esto xa o falamos, e eso é o importante. Como vamos a favorecer todo esto, ¿no? Bueno, as micorrizas en general e os fungos tamén tampouco se sabe moi ben como sobreviven, ¿vale? Entonces, seguimos con moito descoñecemento con eso. Vamos a ter que avisar un pouco coas especies introducidas. Claro, eso interesa ao mercado, ¿vale? E agora mesmo empezamos, bueno, xa levamos algunos anos, empezamos co tema das soltas en plagas e enfermedades, de criar bichería en Bélxica, en Holanda, traerlas para aquí para soltarlas contra a mosca, contra tal, e estamos repetindo ese mesmo esquema, pois cos fungos, que si me vou e que si Bayer, pois me vende unas micorrizas feitas non sei onde, claro, que fai isto no meu ecosistema? Un, dos, tres, ahora. Vale. O monocultivo es extremadamente negativo, pero eu entendo que toda a xente que está xa ten asumido que o monocultivo é extremadamente negativo, e ali nos metemos co arado. O bendito arado, vale? O bendito arado que todo o mundo xura e perxura no campo con el, vale? É un dos grandes problemas, pero, como dixen antes, eu son, creo moito que non hai todo negro, todo blanco, e resulta que todas as culturas labregas, todas, desenvolveron o arado. Entón, por algo é, vale? Por algo é. E eu me nego a pensar que xente que fixo a agricultura durante séculos e séculos e séculos mantivo técnicas negativas para o medio ambiente. Imposible. O coñecemento tradicional de antes dos químicos, as prácticas ancestrales, son por natureza, para min, cando os deixamos en paz, claro, cando chega unha xente de Madrid e lle quita o monte, xa cambia todo o funcionamento do ecosistema, vale? Xa é outra cousa, pero digamos, se retrasamos pues, 200, 300 anos atrás, vale? As prácticas que tiñan eran as que buscamos nós e que temos que adaptar aos tempos de hoxe, ¿no? Entón, que pasa con eso? Pois hai unha diferencia entre un arado e un arado, vale? Hoxe en día, xente moza, cando faz os cursos de incorporación á agricultura, están felices pensando en subirse a un tractor, canto máis grande, mellor, e arar, si se pode, a 60 centímetros, mellor que a 55. ¿Vale? Entonces, allí yo entiendo que hay una diferencia muy importante entre un arado y un arado.
Y luego, claro, hay una diferencia muy importante en ir a 150 km por hora con arado o ir con boi, ¿vale? Entonces, arados, si tenemos que hacer por H o por B, porque hay situaciones donde yo sí que voy a estar de acuerdo con utilizar un arado, ¿vale? Si tenemos que hacer eso, pues mira, poca profundidad, velocidad baixa. Y ya está. Na horta, a non ser que usemos a horca de doble mango, tamén estamos de alguna maneira, cando preparamos, estamos labrando o terreno, pero é ben distinto labrar que labrar, vale? E logo tamén outra, os excesos de abonado, en especial o nitróxeno, que seña químico ou o orgánico, vale? Entón, cuidado co esterco de coellos, na horta da casa, cuidado co esterco de coellos, cuidado co esterco das pitas e cuidado cos restos dos porcos, vale? Dosis con tranquilidade, vale? Bueno, tamén temos vermes, temos as miñocas, temos as miñocas, sabedes todos que fan un traballo espectacular, bueno, teredes un pouco isto, as miñocas realmente son os nosos arados. E tamén as miñocas son moi perxudicadas, quedan moi perxudicadas polos arados, vale? Polos volteos, vale? O importante nesta historia de labrar ou non labrar, por eso falamos de técnicas, e a iso quería vir ao final da charla, non labrar o solo para que é, sobre todo para non mesturar horizontes, para que esa cidade que tiñades construída ou que estades construindo, ou bueno, que a bichería está construindo por vos, toda esa estructura, para non destruirlo, que non mesturemos, que non usemos apeiros que lle den a volta, e que metan abaixo o que estaba arriba, vale? E as miñocas, pois tamén, moi sensibles a eso, ¿no? Bueno, fan un montón de cousas, pero sobre todo son as que van a mesturar a materia orgánica, os últimos que van a favorecer que haxa ese humus, que vos dicen que era tan importante para o solo, vale? Como favorecerlas? Que o solo non seque. De ali, unha das prácticas da que falamos, manter o solo sempre coberto. Ali un matiz, e aí sí que hai que facer unha diferencia moi grande entre a xente que ten a horta da casa e a xente que vive desto, vale? Manter o solo coberto para 2 metros cuadrados ou 50 metros cuadrados non é complicado. Manter o solo coberto para 20 hectáreas ou para 10, ou para 5 ou para una, é moi complicado e é moi costoso. Entón, o tema de manter o solo sempre coberto en produción para exportación fora da casa, é dicir, para venta, é unha técnica moi delicada e moi complexa, aparte de cara, vale? Entonces, eu desaconsello, porque vin moito desto, desaconsello moito técnicas de cultivo para un mínimo de extensión, que recurran a isto. O único que podemos facer é tentar deixar o solo coberto con cultivos, eso sí, vale? Pero eses cultivos hai momentos onde deixarán o solo relativamente aberto. Tamén é distinto ter o solo aberto en pleno agosto, descuberto en pleno agosto, que terlo descuberto no mes de outono, vale? Pensades que parte da agroecoloxía, a que sigo eu, ven de América Latina, vale? Climas un pelín distintos dos nosos. Nos aquí temos frío no inverno, vale? Entonces, cando hai frío no inverno, a bichería non traballa. Entón, podemos facer cousas ali que non perxudican, vale? Por eso, o traballo hai que mirarlo, e un solo espido en determinados momentos, bueno, pode que non xere tantos problemas, ou polo menos parcialmente espido, vale? Digo eso porque, se non, vina alguna cabeza que facía así, con unha superficie grande, acolchar todo isto, é unha locura. É unha locura. E logo tamén hai outra cuestión, que é unha cuestión xa máis de desenvolvemento rural, vamos decir, que todo ese acolchado que se trae, esa importación,
É dicir, estamos importando, non é que o noso sistema seña autosuficiente, o que estamos a facer é importar de fora a fertilidade. Entón, se esa fertilidade que importamos non degrada o que hai fora, ben. Se esa fertilidade se obtén en base a leonardites, que é un recurso limitado, pues se discute, ou hai debate, por lo menos, ¿vale? Entonces, esto pensadeo ben, ¿vale? Bueno, e as miñocas, pues, aportaría merda, vamos, que eso é o que lles gusta a eles. De ali que, para ir rematando, como imos facer a fertilización do noso terreno? Pois nós non temos que alimentar as plantas, todo o que aprendimos na escola de agronomía hai que darlle de comer ás plantas. Por eso temos que darlle minerales, porque temos que darlle todo o alimento feito e preparado. Na produción ecolóxica vamos a decir, non, eu non dou comida ás plantas, eu dou comida á bichería. E teño que alimentar a bichería que hai no solo. Teño que alimentar fungos, teño que alimentar bacterias, ¿vale? Como se vai facer eso? Bueno, eso que... paso. Esa frase me gusta, É dicir, os elementos químicos están presentes no solo como elementos químicos, como eso, NPK, todo eso, están en cantidades suficientes para miles de millones de años. ¿Qué es lo que pasa? Que están ahí inmovilizados. Entonces, no necesitamos aportar todo eso para criar plantas. Lo que necesitamos es que se pongan a disposición. Por eso tenemos que alimentar a bichería, que ponga a disposición todo ese capital que hai ali metido, ¿no? Entonces, non fai falta abonar, realmente non fai falta abonar, ¿vale? Fai falta manexar o solo, ¿vale? Que significa eso na práctica da horta da casa? Na horta da casa, si facedes, si practicades o acolchado, é dicir, si tedes todo sempre cuberto con cousas, xa tedes o tema arreglado. Este mesmo material que estades aportando é o que vai a dar a vida, ¿vale? Dosis, se pode preguntar sempre, que dosis? Mira, me da igual, ¿vale? Si botades ese acolchado, frecuentemente a idea que temos é para loitar contra as ervas non oportunas, ¿vale? Entonces, para que as ervas non pasen, necesitas un certo espesor. Entonces, con ese espesor que metes, xa te digo que tes garantido, por moito que exportes e que utilices a comida para a casa, realmente tes de sobra ali, simplemente co reciclaxe das cousas da casa. Cando falamos de horta donde parte se va ao mercado, é dicir, parte sale de allí, claro, é unha salida neta do meu agroecosistema. Si considero o agroecosistema como algo pecho, si saco algo de allí, teño que volver a meter cosas. Non hai outra, ¿vale? Parte vai vir do aire, xa o sabemos, o nitróxeno vai vir do aire, pero necesitaremos facilitar. Entonces, ali é o problema real da horta. O problema da horta aquí neste país é atopar a materia orgánica para poñer. Por qué? Porque abandonamos, efectivamente, como ben se comentou antes, abandonamos os sistemas de produción donde os labregos de toda a vida tiñan animais e horta. Pero claro, como nos queremos dedicar a horta e os animales non, con certa razón tamén, porque os animales atan, ter unha vaca ata, ter cochos ata, e a nosa forma de vida, pois, para alguna xente é distinta, non queremos eso. Claro, se non temos eses aportes, temos que buscarlos en outro sitio. E é problemático. Eso estaría ben se tiveramos un desenvolvemento da compostaxe nas cidades, pero non o temos. Que sería o lóxico, se as cidades compostaran, en vez de ter sogama, pois este compost se facía e se podía usar para eso, pero non é o caso. Entonces, bueno, pues ali hai que inventarse as cousas que se poden. En algunos sitios, pues hai acordos cos concellos, cando fan as podas, pues que a madeira rameal fragmentada, que é un abono moi bueno, poda servir pues para acolchar. Hai xente que acude a serradero, que pode traer unha fonte de carbono. Hai xente que ten un acordo con un veciño que ten unhas vacas, non sei que, bueno, hai que buscarse a vida, e realmente é unha complicación para a horta comercial. Es una complicación y hay que buscarse a vida.
Y luego en todo esto, importante que alimentemos a nosa bichería para que viva durante todo o ano. Temos unha época de seca e unha época de frío. Nos comemos 3 veces o día. O solo debería comer como mínimo 2 veces o ano. Vale? Unha idea. Vale? Si podemos facer 2 aportes fraccionados, 2 aportes de materia orgánica no ano, porque temos 2 campañas, pois sería mellor. Vale? E logo temos que aportar comida para as bacterias, para os fungos e para as miñocas. Entonces, un pouco de esterco, eu sempre digo que sí, vale? Creo que produción solo con vegetal no noso ecosistema non funciona ben, pero bueno, é unha opinión. Necesitamos unha fonte de carbono, es decir, necesitamos aportar unha materia orgánica dura, palla, toxo, ou, claro, o tradicional era o murido, o estrume, pero claro, hai zonas onde facer estrume manda carallo, pero hai zonas onde se pode mecanizar, que cada un tamén busque un pouco. Estas son fontes de carbono interesantes, os residuos de aserradeiro vos comentei, e logo temos que aportar unha fonte de nitróxeno tamén. E a fonte de nitróxeno vamos a terla en formato de erva moi tierna, segada moi tierna, pois o típico de que tes tamén unha casa e na casa tes unha parte de céspede, pois mira, esa erva fantástica para eso, vale? Si non tes eso, pois a carga de nitróxeno que te pode aportar os estércores, pois tamén está ben, vale? E sería facer todo eso. Dentro dun contexto donde si queremos manter a fertilidade, o que temos que facer é tentar traballar o mínimo posible, vale? O noso solo. Cando estamos facendo horta da casa, traballar moi pouco o solo é posible, temos o sistema típico, meteño un bancal, nese bancal non o piso nunca, vou cubrindo ese bancal con compost, con residuos orgánicos e tal, e vou facer as miñas sementeiras, simplemente faigo un buratiño, meto a planta e se acabou. ¿Vale? Fantástico. Trasladar isto a unha hectárea, wow, non vai. ¿Vale? Entonces, cando estamos en superficies máis grandes, que temos que traballar con algo de maquinaria, sempre vamos a falar de traballar en vertical, de non mesturar os horizontes, e de unha segunda cousa que se me esqueceu tamén, facer o que chamamos as labras inversas, que non consiste en meterse cabeza para baixo, sino en vez de labrar como se fai en convencional, primeiro abaixo, máis fondo, e despois con apeiros máis para arriba, facelo ao revés. Empezar polos apeiros que traballan en superficie e terminar polos apeiros que traballan máis abaixo. Vale? E con eso son as 15, así que habría moito máis que decir, evidentemente, pero xa me paro aquí. Pues nada, tiempo de preguntas para el público. Adelante. Sí, Dani. Hola. Hola. Mira, de un punto de vista de los microorganismos y etcétera, ¿cómo ves el hecho de encalar? ¿No es contraproductivo? Xa tiña que caer. Mira, vou ser extremadamente claro. Non teño ni puta idea. Vale? Pero é así. É dicir, está claro que os argumentos son os seguintes. Uno es, a natureza é moi sabia e se apaña. Entonces, ¿qué vaya a hacer? Vaya a poner en marcha una población ecosistémica de bacterias, de fungos y tal, que son capaces de funcionar con pHs baixos. ¿Vale? Pero con esa regla de 3 tamén temos ecosistemas, ou agroecosistemas, que reducen a súa productividade. Vale? Nos, ao fin e ao cabo, eu non son animalista, entonces se me pode tildar de supremacista, pero sí que penso que se teño un agroecosistema é para sacar comida para min, vale? Para min e para a raza humana, ¿no? Entonces, se podo sacar 2, para que coño vou sacar 1 kilos, vale?
dentro de una cosa que se pueda reproducir a longo plazo. Entonces, si yo mellor en un ecosistema engado algo de cal e me permite, por maior actividade biolóxica, porque as bacterias que hai son máis eficientes que as bacterias que traballan con pHs máis baixos, por que non o vou facer? É unha pregunta e non o sei. Porque tamén hai outro corolario en esto, e é que, por mor do biofilm, pero eso son hipótesis, porque non temos ferramentas de laboratorio que nos permitan medir ben, porque estamos a falar de distancias moi pequenitas, non temos pHímetro que seña capaz de chegar xusto a interfase que hai entre a raíz e a terra e os fungos, non? Ali en esas dimensións tan pequeniñas. Pero hai intuición de que ali estamos a pH 7. Entón, claro, se estamos ali a pH 7, para que coño mete o cal? Logo tamén hai unha cuestión co cal. O cal é pan pa hoxe, fame pa mañá. O mesmo cos biopreparados, o mesmo cos biofertilizantes, non? Claro, se ti metes cal, estupendo, este ano, a xente, de feito, moita xente no campo entendeu o cal como un abono, porque o ano que mete cal, macho, ten unha produción, wow, espectacular. Pero claro, eso é en base a que? En base a utilizar a materia orgánica que tiñas. Entón, cando metes cal, queimas materia orgánica. Por qué? Porque activas toda a vida do solo, a bacterias en especial, ¿vale? O activar as bacterias, traballan máis, descompoñen máis a materia orgánica. Entonces, ti tiñas un reservorio no teu solo de materia orgánica, se metes cal, o que faz é queimarlo. Pan pa hoxe, fame pa mañá. Entonces, a estrategia de encalao ten que ir sempre, sempre, sempre ligada a aportes de materia orgánica, senón non vai, ¿vale? Vai en curto plazo. En base a eso, eu non, de verdad, cando dicen que non tiña idea, é de todo corazón. Non consigo ter unha idea clara do que temos que facer co cal. Non consigo. E como técnico non sei que recomendar. E cando me preguntan, fago esa contestación. Faço o que che dá gana, porque non sei se é positivo ou negativo. Será unha opción. É dicir, cada quen que mire. Eso sí, se utilizas cal, non podes non meter máis materia orgánica, porque o que vas facer é baixar a carga de materia orgánica que tes no solo. Entonces, pan pa hoxe, fame pa mañá. Moitas gracias. Estiveche a punto de falar das queimas, interromperonche co micro, non sei que podes decir. Entendo que dende o punto de vista da gandeiría e dos montes. Sí, mira, o meu enfoque da agricultura é, xa o dixen un pouco, pero vamos a repetirlo. Cando non hai química, cando non había química, a xente tiña que traballar sin química, é dicir, tiña que facer agricultura ecolóxica. Pero vivía xente ali, é dicir, tiñan que comer. E non había métodos contraceptivos, entonces había que dar de comer a toda a xente que había. É dicir, que se o terreno puidese dar máis comida, obviamente se iban a poñer en marcha técnicas de cultivo que iban a permitir ter máis produción de kilos de materia de comida, ¿no? Pero claro, esa terra despois da xente que había ali iba a ter que pasar os fillos, entonces tampouco te podías pasar queimando o terreno, o sea, facendo unha produción espectacular este ano para romper a túa terra para os anos vindeiros. De ali que para mí os sistemas donde os labregos e labregas están sendo bastante libres, quer decir con eso sin imposicións de manexo de outros sitios, desenvolveron maneiras extremadamente ecolóxicas, extremadamente sustentables de xestión do territorio, vale? De ali que necesito aprender deso. E con que me topo? Que en prácticamente todas as culturas onde hai monte, hai arroz a tumbaquema, con un nome distinto, unha práctica distinta. Entonces, a mí me crea un problema como técnico porque necesito entender eso que non dou entendido, ¿vale? Despois razonas un pouco e resulta que, claro, arroz a tumbaquema, cando deixabas a xente facelo con tranquilidade, mesmo na Galiza, era unha rotación. E o mellor unha rotación a 20, 30, 40, 50 anos. A xestión do toxo, o Buller explica moi ben isto, a xestión do toxo se facía incluso en algunhas zonas con rotacións a 70 anos. É dicir, ti ibas, cortabas o toxo e a aldea sabía que en esta parcela non volvíamos o toxo hasta pasados 70 anos. Vale? Allí neste tempo a fertilidade ten tempo, o solo ten tempo de se repoñer, non sei que, non sei cual.
A mí me costa decir eso é malo cando todo o mundo fixo durante moito tempo, sabes? A mí dalle validez, pero é unha postura ideolóxica, vamos a decirlo de alguna maneira, non é un dogma e un principio. Bueno, moitas gracias porque a mí me ven super ben repasar estas cousas que non dou repasado na casa, sobre todo a parte da bioloxía. Pero é o que teño para plantexar entre pregunta e plantexamento. É dicir, eu teño a gran fortuna de poder estar facendo e aprendendo agricultura na fronteira de Argelia. Que teño a gran fortuna de estar aprendendo a facer agricultura con un amigo, un gran amigo, na fronteira de Argelia, que ten un terreno ali. E hai un momento que falaches de importación e as discusións que eu teño cos meus clientes son precisamente esas, non? Cando lles falamos de cubrir o solo, da materia orgánica, de manter sempre esa sombra, sempre me sacan o mesmo argumento, dicen, eso no meu recuncho sí, pero a ver como facemos ali no Gran Terreo. E eu estou vendo que, claro, xerar unha forma de facer universal non se pode, porque en cada contexto é unha historia. Pero sí que me dou conta de que a importación, bueno, aquí parece ser que é moi costosa e difícil a grandes escalas, pero que ali tamén o é a pequena escala, porque non existe a posibilidade de importar. Na aldea, polo menos que estamos, non existe. Entonces, para min é un tema da importación, porque realmente deberíamos como plantexar como crear o quilómetro cero desde o que temos de base, non? Como crear especialistas nesas labores, especialistas vegetais, especialistas microbióticos, bueno. Entón, para min, ese o plantexamento, porque é un debate que teño con moitos queridos vellos e vellas pois que traballo, non? Que sempre me dicen eso. Entón, non sei tamén como, claro, non lles podo explicar isto que te estou explicando de Argelia porque lles dá igual. Pero para min ese é un tema bastante, o quilómetro cero, non? Mira, non é difícil, non é difícil, é unha decisión política. É dicir, políticamente decides meter xogama ou facer plantas de compostaxe nas cidades e nas vilas. É dicir, non ten outra... Técnicamente non é complicado. Técnicamente non é complicado facer que a xente as aguas residuales señan reconcentradas, facer que haxa un depósito marrón solo con materia orgánica e que esa materia orgánica se composte. Técnicamente non é difícil. Es una cuestión de vontade política, de modelo de política agraria ou de política rural. En unha situación donde claro, si tes una extensión grande y muy poca población, entonces o teu ecosistema está che dicindo que vai a ter que funcionar con niveis de fertilidade máis baixos. É un cultivo máis extensivo, porque, claro, a situación de aportar materia orgánica ou aportar o que falta é o que vai definir a fertilidade, o sea, parte desto vai definir a fertilidade do teu solo. Bueno, pues traballarás con un solo menos fértil si tes menos posibilidad de importar. En comparación, en unha zona máis fértil, pues terás que ter máis extensión para sacar o teu sueldo. Pero é así. Despois, claro, en cada vila, despois hai fórmulas, pero depende de cada sitio, de cada problemática, ¿no? Es decir, hai produtores que fan venta directa, entregan a cesta de produto e traen o cubo de materia orgánica da semana de cada casa. Eso se fai. Entonces, ti o metes na horta e tes ese reciclaxe, ¿no? Hai que inventarse o que se poda. A horta, sin ir máis longe, a horta urbana da Universidade de Coruña está utilizando o compost que fai cos comedores da propia universidade. É dicir, hai cosas, e de feito ali nos sobra compost sempre, na horta urbana esa. Entonces, buscar as fórmulas para eso. As sabendas de que de todas aumentar as tasas de materia orgánica do chan non se fai dun día para outro, Es decir, no es porque metemos enormes cantidades, claro, unha dosis de mantemento de humus no chan son 30 toneladas, o sea, 3 kilos de compost por metro cuadrado.
Claro, metes 5 y non vas a pasar a 2 puntos máis de materia orgánica en un ano, sabes? Estos son procesos que tardan un montón, é dicir, un metro se cita sempre, facer un centímetro de solo 100 anos. Entonces, bueno, a pouco. E se non hai disponibilidade, pues significará que terás que traballar con terras menos fértiles desde ese punto de vista. Vale, moitas gracias pola resposta. O único, quería aportar unha cousa que se estivera aquí Mustafa diría que cando botamos a materia orgánica no solo ali, tan altas son as temperaturas e tan forte o aire que se non tes unha materia verde viva que cubra a materia orgánica que ti adicionas, e entón para min sempre son os plantexamentos de a ver se non acabamos en un deserto aquí tamén e vamos... Claro, é que ali farásme de un ecosistema moi distinto, pero ali, claro, ali a importancia dos animais é moito maior. Claro, aquí o título de regenerativa. Desde o punto de vista da produción holística, nós non estamos en ecosistemas con problemas. Temos agua, non necesitamos regenerar. Claro, un ecosistema semiárido ou árido como o teu ten problemas. Entonces, ali a combinación co gando ten moito sentido. Ten moito sentido. Cada sitio... Bueno, quero... Bueno, me da muchísima vergüenza hablar, pero bueno, lo voy a hacer. No hay problema, no hay ninguna pregunta tonta, ¿eh? Mira, nosotros tenemos un vivero forestal de castaños, ¿no? Y hacemos alguna plantación pequeña, que puede ser de 1 hectárea, 2, 3 hectáreas, ¿no? Los terrenos que nos suelen decir para plantar suelen ser terrenos agrícolas muy esquilmados por el tema maíz y todo eso, que ahí eso es microbiota, hay 0, y después montes recién salidos de unas cortas de eucalipto, en los que en este caso meten unas desplazadoras de martillos que son bestiales y todo eso. ¿Tú qué nos recomendarías para hacer un abono en la plantación? ¿Sabes? Nosotros utilizamos, lo que solemos utilizar es humus, ¿no? Humus de lombriz o... Claro, claro, eso lo paga el cliente, claro. Y después el tema... Claro, ¿cómo conseguimos equilibrar? Vos facedes, me diceches eso para a plantación, non para facer plantas, sino para a plantación, non? Para a plantación. Vale. É ben complicado e de todas son dúas figuras distintas. No caso do intensivo, detrás do intensivo, eu entendo que o problema vai ir sobre todo con unha cuestión de residuos de herbicidas e tal que poden ser negativos inicialmente para o cultivo. Despois, en terrenos de cultivo, mesmo se foron moi machacados, se o deixas en paz durante tempo, isto se vai recuperando. Entonces, eu ali non insistiría, porque se viñan a millo, deben estar abonadísimos de Dios, vale? A propia xestión da coberta vegetal ali natural, é dicir, ali é meter os castaños e deixar a erva que creza no medio. Que queres sementar erva, seméntala. Que queres deixar a erva que nace natural, pois a deixas, xestionas isto cuando é grande, cortando, incorporando, bueno, vendo un pouco que sistema sería mellor, depende de cada sitio. Bueno, se non tes, é que iba por ali a última reflexión, se non tes animais, terá que ser con maquinaria, ¿no? Pero bueno, maquinaria nese caso non ten por que ser maquinaria pesada, pode ser maquinaria relativamente liviana, tamén buscas, pois, se ten unha roda, pois, o mellor meter 2, neumáticos desinflados, bueno, todo o que te permita facer que esa maquinaria pese, o sea, comprime menos o terreno. E en todo caso, se é o que tes é un prado permanente, de alguna maneira, que só faz corta encima, o propio tapiz vegetal vai amortiguar a presión. E se non faz eso cada 15 días, a propia vida do solo ten. É o que usamos cando facemos pastoreo racional, porque ti dis, meto os animais, vale, están pisando, pero como non volvo hasta dentro de 60, 80 días os que seña, ou mesmo 40, dalle tempo a bichería a volver a reconstruir. Non é que arrasaches con toda a cidade,
destruiches un par de pisos. Bueno, pues dalle tiempo volver a reconstruirlos. Es un fastidio, pero dalle tiempo no longo plazo. Entonces, eso sería o que vexo para as zonas de máis intensivo. As zonas de monte, teño un problema de saber se o abono é positivo ou non, vale? Porque nós o que queremos son árbores, é dicir, o que queremos é que haxa sistema radicular. O problema se metes abono en un sitio, humus de lombriz é humus, pero é un abono que funciona con certa rapidez, ademais vira de ecocelta, imagino. No, humus de lombriz ás veces veñen en condicións moi frescas, demais, que a mí me ha pasado alguna vez. Bien compostado, vale. Entonces, claro, corres o risco de que as raíces, si teñen comida aquí, pues se quedan aquí. Pasa o mesmo ca agua, sabes? El tema de plantación siempre se apertura con abonado por abajo, tierra y plantaciones. Claro, pero o abonado es localizado. Entonces, corres o risco, es una pregunta, es una dúbida, corres o risco de que, bueno, pues se desenvolva a vida por aquí, a raíz está contenta, entonces no busca ir máis alá. Co cual, pasa a ter árboles que van a ser menos resistentes despois a seca, a menos productivos. Ese tipo de árboles de longo prazo hai que facer que se desenvolvan, hai que castigarlos realmente un pouco. Eso é unha primeira dúbida. E unha segunda, claro, en eses sistemas eu vou a animales. Claro, despois é ver nas vosas condicións se se pode ou non. Ali o que teríamos, eu o que faría é intentar ao mellor preparar o terreno como se fose para unha pradeira. É dicir, ti levantas isto, sementas un centeo, que era práctica tradicional. Claro, lo que pasa es que estamos hablando de una problemática que hay, gente que no quiere seguir plantando eucaliptos y quiere hacer una transformación, pero tampoco quiere ni tener animales ni nada de eso. Entonces, claro, nosotros nos vemos en la tesitura de eso. Claro, yo lógicamente, si hacemos una plantación, yo siempre digo, bueno, plantar centeno o leguminosa, ¿sabes? Para que fije el terreno y para que fije los nutrientes. Pero claro, la gente no va al monte. Entonces xamo pos difícil, xamo pos difícil, claro, es una complicación. Es un problema que tenemos a la hora de plantearnos todo eso y darle solución a la gente que realmente quiere cambiar del monocultivo, pues a eso, castaños o otras frondosas que sean. O mellor, aquí o que hai que facer, cada problemática é súa, pero o mellor o que tedes que facer é traballar na comunicación. É dicir, buscar maneiras, pero, sabes, buscar maneiras co voso colectivo, ver por onde o pillades. A xente moitas veces ten, porque iso é curioso, non? A xente, eu teño moita xente que lle ofrecen a terra, gratis, para que a cuiden. Significa que teñen en mente un concepto de que é cuidar a terra. Entonces, igual hai que buscar a tecla ali para decir, mira, necesitamos aquí meter isto, aquilo, é o que se me ocurre, non outra cosa. E claro, o humus de lombriz vexo... Igual que plantaciones, no tanto con de madera, sino para frutos, ¿sabes? Entonces, claro, la gente que planta para frutos es como una inversión. Entonces, lógicamente, después de un terreno totalmente esquilmado como el maíz o, en el caso de después de pasar 3 cortas de eucalipto y todo eso, pues creo que es una cosa bastante buena para que se empiecen a desarrollar, por lo menos el primer año, y que no tengan esa carencia. No millo despois podes dirixirte ali sí ao tema biofertilizantes, entonces ali a tema bokashi, ese tipo de historias, sabes, que te pode servir a activar un pouco se hai algo, pero tes que ter claro que hai algo. Entonces, ali sí que, para unha cosa desta, un análisis de Mabegondo sí que te sirve, porque tes a materia orgánica e a relación carbono-nitróxeno. Te dá unha idea de como está a materia orgánica que hai ali. Si ves que isto está moi parado, pues un tipo de preparados destos pode ser útil para arrincar un pouco, sí.